Sí, este é o segundo ano e, bueno, cando estamos en equipos así, en plan humilde, evidentemente así faz de todo, ¿no? O máis importante é que estás con rapaces, que intentas educar deportivamente como persona, e logo, si, bueno, si somos capaces de facer unha figura, moito mellor. Pero, sobre todo, o principal é educarlos educadamente a nivel deportivo, ¿no? Que fixeron contigo, ahora tens que transmitir, yo, tío, os máis cativos, claro. Que levas todos os rapaces, dende os, sí, de os babies tamén. No, sí. Babies no. Levo os maiores. Entonces, bueno, a xente cando cheguen arriba, que cheguen sobre todo con a educación deportiva, que é o principal, e un facelo como persona, que é o máis importante, ¿no? Pero queres que corran máis que a ti ou menos que a ti, no, ou como foches ti, campeonísimo de España, todo, bueno, a cantidad de... O fútbol é distinto. E moita xente, ¿no? Non sabe quen é Alexander Gómez, a rapaciada nova, pero claro, bueno. Claro, somos de outra generación distinta, non? Cando o galgo, era, o galgo. Sí, cando eles realmente destes que teis ti, non saben quen é, logo os pais van indicando, miras que por lo menos teñen o detalle de meterse en internet, logo pues, veñen sabendo todo o historial, non? Pero bueno, aí o que intentamos non facer unha raya co que fixes ti, senón que tires un máis aquí, e o que intentamos é tirar todos do mismo labor, non?